Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos un día máis na radio, na televisión municipal de Cerceda con todos vostedes. Tamén, se o desexan, poden seguirnos en internet, en rtvcerceda.com ou senón na nosa canle de YouTube, en TV Cerceda. Hoxe, xoves, día 30 do mes de xaneiro, lles imos a falar de un pleno que será hoxe ás 9 da noite, que poderán ver aquí en directo na radio e tamén na televisión de Cerceda. Mañán tamén poderán velo despois do informativo íntegramente. Pois falaremos do que haberá nese pleno, pero tamén falaremos da festa do San Amaro na Silva, que xa será este próximo sábado, pasado mañán, da que falaremos, así como tamén da excursión a Padrón, que xa prácticamente ten cheos 2 autocares, e da xornada informativa sobre o nó de transición xusta de Meirama, que vai a ter lugar o próximo xoves da semana que ven, e tamén este domingo hai un espectáculo musical de acordeóns no Auditorio Municipal de Cerceda. Mañán venres hai recollida de lixo voluminoso debido ao servicio que pon o Concello de recollida porta a porta. Falaremos do servicio de información por WhatsApp municipal e falaremos tamén do DNI, porque mañán venres se pode renovar a DNI ou veñen os axentes do DNI a Cerceda. As plazas xa están esgotadas, pode haber unha quizá vacante. En cantos deportes, pois xa estamos a xoves e repasamos os partidos desta fin de semana dos nosos equipos, e do tempo, pois para mañán teremos un día de transición tamén entre altas e baixas presións, pero debido aos ventos de componente sur haberá humedade e, por tanto, nubosidade. Hoxe xoves, día 30, ás 9 da noite, no Salón de Plenos da Casa do Concello haberá un pleno ordinario que será retransmitido en directo tamén pola radio e pola televisión de Cerceda. Os puntos do orden do día, pois en principio hai só un punto no orden do día, que é a aprobación do inventario xeral de bens e dereitos do Concello de Cerceda. Despois tamén se dará conta de resolucións da Alcaldía, das Concellías delegadas e acordos da Xunta de Goberno e mocións, rogos e preguntas. Insistimos que é un pleno ordinario que corresponde ao primeiro pleno ordinario deste ano 2025 e que vai a ser ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, con entrada libre, e senón poden seguilo en directo pola radio, pola televisión de Cerceda ou por internet na nosa canle de YouTube Televisión TV Cerceda. Esta fin de semana hai festas na Silva, festa do San Amaro na Silva. A Comisión de Festas do Espírito Santo da Silva organiza xunto con veciños e comerciantes en colaboración co Concello de Cerceda a festa de San Amaro na Silva mañán sábado, pasado mañán sábado, día 1 de febreiro, na Polideportiva Municipal da Silva. Todo vai a comenzar coa celebración dunha misa solemne ás 12:30 no propio pabellón da Silva na honra a San Amaro. Logo, a continuación, comenzará o primeiro xantar popular de San Amaro con menú a base de callos, xamón asado, polo asado, postre e café. O precio é de 25 euros para os adultos, de 15 euros para rapaces e rapazas de 6 a 11 anos, e os máis pequenos será gratuita. A venta dos tíckets está aberta ata a xornada de hoxe nos establecementos colaboradores ou con calquera membro da Comisión de Festas. Hoxe sería o último día. Na sesión vermú de tarde estará o trío Alborada, e no medio haberá hinchables gratuitos para os nenos, que ademais estarán atendidos por monitores. Dende as 7:30 hai música de novo co trío Alborada e con disco móvil impacto. Todo preparado para o San Amaro na Silva este próximo sábado, pasado mañán, día 1 de febreiro, na Polideportiva Municipal da Silva. Agora cambiamos de tema para falarlles da excursión a Padrón, porque antonte martes se abría o plazo para anotarse a excursión a Padrón, que será o día 16 de febreiro, e xa se encheron 2 autocares. O Concello de Cerceda organiza para o día o 16 de febreiro
unha excursión á feira de Padrón e ademais esta excursión terá xantar baile. O precio mantense o de 22 euros, que incluye a visita á feira de Padrón e o xantar con baile no restaurante Os Robles. Xa a primeira hora, o martes, en canto abriu, se encheu un autocar e prácticamente o segundo, que aínda non estaba confirmado. Decirlles que agora xa están recibindo as notificacións, todos os que están anotados, e que enchen eses dous autocares para facer a inscripción definitiva. Decirlle que se teñen algunha dúbida poden chamar ao teléfono de servicios sociais, que é o 981 68 60 68 polas mañáns, ou achegarse á terceira planta do Concello. Informarlles tamén que máis adiante, no mes de abril, haberá outra excursión de un só día e será Vilanova de Cerveira, en Portugal, que será o 12 de abril. 12 de abril, e aí xa se visitará a feira de Vilanova e haberá tamén xantar baile. E tamén anticiparlles que dende a Concellería de Benestar organizan para o mes de maio unha excursión de varios días a Costa Brava, a zona de Salou, en Cataluña. O próximo, cambiando de tema, o próximo xoves, día 6, haberá unha xornada informativa sobre o nudo de transición xusta de Meirama. Será o próximo 6 de febreiro, o Instituto para a Transición Xusta organizará en Cerceda unha xornada informativa sobre o nó de transición xusta de Meirama. No evento participarán representantes do Instituto para a Transición Xusta, representantes do Concello de Cerceda e representantes de empresas, entre outros actores. O obxectivo da xornada é o de informar sobre o procedemento e os requisitos aplicables ao concurso público para a capacidade de acceso á evacuación á rede de enerxía eléctrica no nó de transición xusta de Meirama. No evento tamén se presentarán algúns dos proxectos empresariais apoiados financieramente polo Instituto para a Transición Xusta e informarase sobre as próximas liñas de axudas a empresas e pequenos proxectos de investimento necesarios para dinamizar económicamente as zonas de transición xusta. A xornada se celebrará de xeito presencial no viveiro de empresas de Cerceda. Para a asistencia, que será libre e gratuita ata completar o aforo, aínda que por cuestións precisamente de aforo se aceptará un máximo de 2 persoas por organización ou colectivo. Por razóns de organización, pídenlle aos interesados que para poder asistir a dito evento cubran un formulario de inscripción que atoparán na web ou no correo electrónico e remitilo ao correo electrónico atgalicia@transicionxusta.gov.es. Ali remitirán os seus nome, apelidos e organismo ao que pertencen, teléfono e correo electrónico. Tamén poden poñerse directamente en contacto co viveiro de empresas de Cerceda, aí tamén lles informarán. Este próximo domingo, día 7, mellor dito, este próximo domingo, día 2, que xa comenzamos o mes de febreiro, este domingo, día 2, haberá un espectáculo musical de acordeóns. Alborada Acordeóns, a empresa Alborada Acordeóns, organiza un concerto de acordeóns no Auditorio Municipal ás 7 da tarde con entrada gratuita. Chámase Un exército de acordeóns invade Cerceda. Isto será o domingo 2 de febreiro, este domingo que ven, ás 7 da tarde. Decir que en gratuito será no Auditorio Municipal, un concerto de acordeóns. Falando de acordeóns, a propia empresa Alborada Acordeóns, en colaboración co Concello de Cerceda, imparte clases particulares de acordeón todos os luns de 7 da tarde a 9 da noite no local social de Queixas, na antigua escola unitaria. Para asistir ás clases poden achegarse ali e informarse ese mismo día, os luns de 7 a 9, ou chamar por teléfono o 667 374 409. Mañán venres hai recollida de lixo voluminoso por ser último venres de mes. Trátase de un servicio que o Concello de Cerceda presta de recollida de residuos voluminosos chamado Porta a Porta, e se trata de que a empresa concesionaria, previo aviso, recollerá
nos lugares nos que se depositen e que avisen delo aqueles residuos voluminosos que non poden ir nos colectores habituais da rúa, non só polo seu tamaño, sino tamén, por exemplo, por as súas características. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. Este venres mañán, día 31, é o último venres de mes. Para poder utilizar este servicio, hai que chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria, que é o teléfono 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. Aí deberán informar do lugar donde van a depositalos e a cantidade, como tamén algúns datos persoais. A partir de aí, antes das 7 da mañán, deben de estar xa depositados no lugar no que se informou. Por outra parte, para os residuos voluminosos tamén existe o Punto Limpo. O Concello de Cerceda dispón de un servicio tamén gratuito de recollida de lixo voluminoso ou de outras características. Este Punto Limpo se atopa no Acevedo, no Polígono Industrial, na zona sur, e o seu horario é martes e xoves polas mañáns de 9 a 2 e sábados tamén nese mesmo horario, de 9 a 2. Máis temas no que insistimos prácticamente todos os días, porque o Concello de Cerceda ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda, teñen que ter instaladas no seu móvil a aplicación WhatsApp, unha súa tablet, e de aí darse de alta poden facelo ou ben guardando na axenda o teléfono de contacto 609 43 10 78 e aí enviar un mensaxe por WhatsApp que poña alta, ou facendo clic, ou mellor dito, descargando ou escaneando un código QR que atoparán na web do Concello de Cerceda ou nas súas redes sociais. A partir de aí xa recibirán mensaxes e avisos de información inmediatos por parte do Concello de Cerceda. E recordarlles tamén que mañán venres todos aqueles que solicitaron cita previa ou solicitaron cita para renovar o DNI, que sepan que mañán estará cando veñan os axentes da Policía Nacional a Cerceda para facer o trámite de renovación do DNI. As plazas están xa esgotadas. Pois nos deportes xoves, pero xa sabemos o calendario deportivo da fin de semana. Comenzamos pola segunda categoría Galicia de fútbol. Lembren que a pasada fin de semana non se disputaron a maioría dos encontros por mor do temporal. E agora, na segunda categoría Galicia se retoma a competición donde o Queixas se mide fora da casa o líder Sporting Coruñés Queixas. O partido é o domingo ás 8 da tarde no campo da Torre número 2. Lembren, Queixas, terceiro clasificado, contra o líder, o Sporting Coruñés. Queixas que ten en estes intres 4 puntos menos que o líder, pero con unha posibilidade de achegarse na clasificación para ser, insistimos, non só o ascenso, sino aspirar a todo nesta liga. O equipo de Pablo xoga o domingo ás 8 da tarde no campo da Torre número 2, Sporting Coruñés Queixas. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense descansa e o San Martiño xoga na casa contra o Aranga o domingo ás 4:30 da tarde no campo do Roxo. Pola súa parte, o Rodís tamén xoga o domingo, pero pola mañán. Rodís Visantoña o domingo ás 12 da mañán no campo das Tinajas en Encroas. Fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís do Atlético Cercedense xogan en Carballo. Bergantiños C, Atlético Cercedense, este sábado ás 6 da tarde no campo das Seiroas. Mentras que os cadetes reciben na casa o Unión Campestre C. Atlético Cercedense Cadetes, Unión Campestre C, tamén o sábado ás 3:30 da tarde no campo do Roxo. De Roxo de herba artificial. Os infantís do Atlético Cercedense xogan na casa. Atlético Cercedense Betanzos B. O encontro é o sábado ás 5:30 da tarde tamén no Roxo. Os máis pequenos comenzan xa
en este caso a segunda fase, xa tiñan que comenzar a semana pasada, pero a maioría dos encontros non se disputaron por mor do temporal, e agora sí que comeza a disputalo o Atlético Cercedense Alevín na fase de ouro de campeóns, xoga na casa contra o Ordes. Atlético Cercedense Alevín Ordes, pasado mañán sábado ás 12:30 no campo do Roxo, nas instalacións deportivas do Roxo. E os benxamíns, o Atlético Cercedense Benxamín A, xoga contra o Pastoriza na casa, o sábado ás 10:30 da mañán en Pastoriza. E o Atlético Cercedense B xoga na casa contra o Xuventude de Laracha, e o sábado ás 10 da mañán no Roxo. En canto aos prebenxamíns, xogan na casa Atlético Cercedense Prebenxamín Marino de Mera o sábado ás 11:15 tamén no Roxo. E nos veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Larín Cerceda de veteranos o sábado ás 5:30 no campo do Aponte dos Brozos en Arteixo. E na segunda B de veteranos, San Martiño Sporting Map o domingo ás 11 da mañán na Revolta en Queixas, e Rodís de veteranos recibe tamén o Cecebre o domingo ás 10 da mañán no Roxo. En canto ao tempo, para mañán venres Galicia quedaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con ventos do sur que aportarán moita humedade. Con eso mañán teremos ceus anubrados con posibilidade de un orballo na mitade oeste e apertura de claros canto máis ao leste da comunidade. As temperaturas mínimas sin cambios significativos e as máximas ascenderán lixeiramente. Os ventos soprarán do sur, suroeste, moderados no litoral e frouxos no resto. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Iris, na redacción e quen les falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.